Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. Abanca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en Abanca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista ás celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a Abanca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team.
Saudos, que tal? Moi boas tardes e benvidos de novo a Celta Media. Hoxe, dende terras francesas, temos que vivir esta tarde un novo amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. Hoxe estamos en Valenciennes, localidade francesa, o norte do país galo, pretiño de Lille, o noso rival na tarde de hoxe, pero por motivos dos Xogos Olímpicos, motivos evidentes, as instalacións do Lille están ocupadas e por iso hoxe o Celta xoga fronte ao Lille no estadio do Valenciennes, neste escenario. O meu carón, unha xornada máis, Bruno López nos comentarios. Bruno, boas tardes. Hola, boas tardes. Benvido. Moitas gracias. Nada, aquí estamos, outro partido de pretemporada, a seguir gañando sensacións, a seguir mellorando o equipo contra un rival hoxe que se mella un rival exixente. Sen dúbida, se falamos do rival da tarde de hoxe, podemos falar dun rival exixente, como di Bruno, lóxicamente, polo seu peso no campeonato doméstico en Francia, pola súa traxectoria, recentemente foi campeón, fai uns anos, e está a preparar a previa da Champions, o Lille. Sí, campeón en 2021, o ano pasado cuarto clasificado na Liga, é un equipo que nas últimas dúas tempadas quedou quinto e cuarto na Liga francesa, é un rival moi atractivo para estas alturas de pretemporada na que estamos. Por suposto que si, pouca xente nas gradas, matizamos o que comentábamos ao inicio da retransmisión, non estamos no estadio do Lille, estamos no estadio do Valenciennes, correcto? Para disputar o que vai ser o quinto encontro amigable do Celta de Claudio Giraldez este verán. Estamos invictos, hai que recordar este apunte, 4 partidos disputados, un empate, 3 victorias. Imos ver que sucede na tarde de hoxe cos protagonistas. 11 do Celta, témolo aquí na pantalla xa. Xogamos hoxe con Iván Villar na portería, Sergio Carreira, Manquillo, Starfel, Unai Núñez, Hugo Álvarez na liña defensiva, Beltrán Mingueza no medio campo, arriba Bamba, Dubicas e Aspas. Bruno, comentarios acerca deste 11 de Claudio Giraldez. Pois un 11 que semella un pouquiño sao que se pode ver na tempada, non? A verdade, podese achegar un pouco o que Claudio quere ver. Sorpréndeme moitísimo a titularidade de Sergio Carreira, un xogador que está facendo moi ben nos últimos partidos, pero que Claudio parece que ten moita confianza nel. E arriba, pois, semella que os dianteiros quizáis titulares ou que semella que van a empezar a temporada de titulares. Sen dúbida, chamativo 11 do Celta polo que dis, Bruno. O tema de que nesta altura da pretempada o equipo de hoxe pode parecerse un pouquiño máis o suposto equipo que ten na súa cabeza Claudio cando comece o campeonato doméstico. Sí, moi probable, non? Tamén sorprende moitísimo que xa estivemos mirando nos últimos partidos a posición de Mingueza no medio do campo. E bueno, como sempre digo, é unha debilidade ese xogador para min, un xogador moi interpretativo no xogo, e que como dixen nos anteriores partidos pode xogar perfectamente nesa posición. Saúdo entre capitáns cos colexiados do encontro desta tarde. Iago Aspas por parte do Celta, Benjamín André por parte do Lille. Neste momento podemos contemplar xa o 11 do conxunto francés, o noso rival na tarde de hoxe, con Chevalier na portería, Thiago Santos, Diakité, Alexandro e Gudmundsson na liña defensiva, Ángel Gómez e Benjamín André no medio do campo, nese doble pivote. Remy Cabella va a estar na media punta. No costado dereito penso que Meunier, no costado esquerdo Haraldson e de dianteiro Mohamed Bayo. O 11 do Lille para a tarde de hoxe, como dicíamos ao inicio da retransmisión, Bruno, equipo interesante, equipo competitivo e que vai a exixirlle moito o Celta na tarde de hoxe. Sí, un equipo que está formado por xogadores novos e tamén xogadores experimentados, como pode ser Meunier, Cabellá. Bueno, destacar da temporada anterior que Ángel Gómez foi o xogador con máis asistencias da tempada. Que Cabellá quizás esa o xogador con máis calidade no equipo. Sen dúbida, leva o 10 Cabellá, o 8 Ángel Gómez, xogadores destacados por parte de Bruno López. Hoxe connosco de novo nos comentarios. Vemos aquí o porteiro do Lille, a Chevalier. Comeza xa o partido no estadio do Valenciennes. Xoga o conxunto francés, xoga
o Lille, Bruno, imos ver porque de seguro o Celta vai ter que estar agardando en moitas fases do encontro en bloque baixo, Ollo a primeira xogada, agora comentámolo porque a iniciativa estou seguro que a quere levar o Lille. Sí, xa se ven, van 24 segundos, pero se ve que o ritmo do xogo é alto, non? O sea, un ritmo de xogo alto, o Lille sabiu con intensidade forte, pero bueno, vamos a ver co paso dos minutos como vai. Isto vai servir, de moito, seguro. O Celta de Claudio Giraldez a proba desta tarde ante un conxunto como o Lille, que, como decíamos antes, está a preparar a previa da Champions de cara a vindeira tempada. Xoga cara atrás, fixábame na posición de Meunier, no lateral dereito Meunier. Diante del colócase Thiago Santos, pequeno axuste aí con respecto ao que dicíamos no inicio da retransmisión. Xogando Alexandro con Ángel Gómez. Aquí este xogador moi bopé, Ángel Gómez, moi técnico, finiño el. Estes xogadores que manexan o equipo, dende o medio do campo. Sí, sí. Tipo Xavi Iniesta na súa época. Salvando as distancias, lógicamente, claro, pero aí sí. está, Ángel Gómez no medio do campo. Vémolo na imaxe aquí abaixo co dorsal número 8. Xoga Meunier, xoga o Lille. En Curtiño agora con Benjamín André, de novo con Meunier. Atrás, xogando entre centrais o Lille, pide o balón en curto Ángel Gómez, descarga cara atrás, o cambio de orientación, buscando ya as costas aí a Sergio Carreira, quere correr e protexer o balón o noso xogador, o canteirán do Celta. Vai ser saque de portería para Iván Villar. Titular Iván na tarde de hoxe outra vez. Hai que recordar que segue con esas molestias incómodas Vicente Guaita, agardando o seu turno en Vigo. Non viaxou, non está nesta concentración, nesta mini xira de pretempada que vai facer o Celta. Aproveitamos para recordarlle a todos os nosos seguidores de Celta Media que o Celta hoxe está a xogar en Valenciennes, no norte de Francia, pero xa mañán rumbo a Inglaterra e a seguir a preparación en terras inglesas, porque o sábado hai outro partido, amigable ante o Luton Town ali preto de Londres. Sí, ao final son rivais exixentes. Este equipo xa falamos antes da clasificación na Liga o ano pasado, e logo xogar contra equipos ingleses sempre é sinónimo de intensidade e de moito sacrificio que hai que facer. Xoga o Lille dende atrás, Diakité, logo co seu porteiro. E o longo cara a posición de Meunier, controla, un pouco aí incomodado polo sol, ten que xogar cara atrás. Alexandro, volve Ángel Gómez, xogando co seu porteiro. En Curtiño outra vez con Diakité, a presión é de Tasos Dubicas, tamén de Iago Aspas, obrigando aquí a Alexandro a xogar con Bayo, cara atrás, Benjamín André, volve con Cabella, abre a dereita, aparece Thiago Santos, frena Thiago Santos, pisa o balón, moita posesión do Lille nestes primeiros minutos de encontro. Benjamín André, en Curtiño, xogando Lille polo costado dereito, ven Thiago Santos, que llega a chegar liña de fondo, mete o balón. As xogadas laterais, aquí o Lille xerou perigo. Sí, cando o xogador máis baixiño do equipo rival é o que remata cos pés no chan no dentro do área, é que a situación está mal defendida, non cabe duda. Xoga Manquillo. Ven agora o Celta saindo da presión. Manquillo en Curtiño con Iago Aspas. Cara adentro marcha Iago, conduce buscando a Mingueza, descarga a Mingueza. Primeira posesión longa do Celta no minuto 4 de partido. Unai, envío longo de Unai Núñez cara a posición de Sergio Carreira, non puido controlar, recuperou o balón Gudmundsson, xogando cara atrás agora co seu porteiro. Volta a empezar do Lille, o control non é bo de Haraldsson, se hai que disputar Haraldsson, controla agora como pode Benjamín André, comete falta o xogador do Celta, vai ser bola para os franceses. Outro xogador interesante, Benjamín André, dirixindo aí no medio do campo o xogo dende atrás do conxunto de Bruno Genesio. Sí, o Ángel Gómez, Benjamín André é un dos xogadores máis talentosos do equipo, ¿no? Ese triángulo que forman con Cabellá fan xogar o equipo.
E aquí ten curto con Meunier. Xoga Meunier, volta a empezar dende atrás, a presión de novo de Tasos Dubicas, moi activo Dubicas nesas presións, cando ten que agardar en bloque medio Celta. En conducción Meunier. Meunier envío longo, buscando a carreira de Bayo, con el está Starfel, había fora de xogo, vai ser balón para o conxunto vigués. En curto Hugo Álvarez, dille a Unai que saque el, mellor dende esa posición para iniciar co central vasco. Pregunta Unai. Se ten que sacar dende aquí. Ten algo de dúbidas, pero xa vaise ofrecer Beltrán. Controla Beltrán, descarga, primeiro toque de novo para Unai, a presión dos franceses. Agora imos ver como sai o Celta. Iván Villar facendo bascular os seus con balón. Starfel recorta cara adentro, volve con Iván, algo de risco aquí. Iván dalle mobilidade a súa defensa con Unai, perde o balón Unai, recupera o Lille, ollo aí Thiago Santos, pisadiña de Thiago Santos, mancouse un xogador do Celta, presión de Hugo Álvarez, cae Thiago Santos e o colexiados vai sinalar falta a prol do Lille, perigosa, problemas no Celta aí nesa saída de balón, tomando moitos riscos, Bruno. Sí, presión moi avanzada do Lille, que está dificultando moito a saída de balón. Difícil encontrar, atopar os xogadores de segunda liña e bueno, por eso esas dificultades para sair. Mancouse aí un dos nosos, xogador do Celta, tendido no céspede, o colexiado interesándose por el, mentres os demais prepáranse xa para defender este envío de Rémi Cabellá. Falta perigosa pro Celta, favorable pro Lille, xa remataron unha ocasión hai uns minutos, o remate foi de Ángel Gómez. Agora penso que buscarán ese remate outros xogadores máis potentes nese aspecto do xogo. Mingueza protestando tamén o tema do golpe que levou antes. Iago Aspas na barreira, Iván Villar colocando o capitán do Celta e o resto concentrándose para defender esta acción. Cabellá preparado o 10 do Lille para botar o centro. Minuto 7 de partido en Valencians. Lille 0, Celta 0. Ergue a man, ergue o brazo, xogada ensaiada seguro do Lille. Vai Cabellá, perna dereita, o centro de Cabellá, non, xoga cara atrás, xogada de laboratorio, remate de novo coa testa. Segue a pedir intensidade Iván Villar nestas xogadas. Outra vez, rematanlle na área pequena o Celta. Sí, ese balón sacado hacia atrás para que os defensas do Celta den uns pasiños hacia fora e que haya unha dúbida nas marcas e que os xogadores do Lille podan atacar o balón de atrás hacia adiante. Vemos la acción repetida, ben ensayada, Cabellá para Gómez. Gómez pon o balón no corazón da área casi aí pequena. O remate de Benjamín André marchou fora. Vai a presión do Vicas, xogando cara atrás. Chevalier non quere saber nada do balón, manda o cara ao terreo do Celta. A disputa de Unai, o Unai comete falta sobre Mohamed Bayo e vai ser bola para os franceses. Segue a protestar aí Mingueza. Estamos vendo unha vez máis a Óscar Mingueza xa de inicio noutro amigable partido de preparación, exercendo de medio centro puro e duro, Bruno. Sí, aparte xogando máis descolgado quizáis que Fran Beltrán, sobre todo na presión en rombo que exerce o Celta sendo a punta dese rombo. Boa carreira de Sergio Carreira, agora mete o centro, o rexeite da zaga do Lille, segue a protexer aí o balón Carreira, no esforzo, cae o chan o defensor vigués, incomodado por Alexandro, vai ser saque de banda pro el do Celta. O propio Sergio Carreira vai executar o saque de banda, cara a Iago Aspas, volve con Carreira, outra vez Iago con Beltrán. Fran Beltrán xogando en horizontal cara Unai Núñez, adiantando posicións o Celta. Bamba, perde o balón Bamba, ollo a contra, quere correr Mohamed Bayo, vai se plantar só. Conducción de Bayo ante Iván Villar, o disparo de Bayo, marchou fora. O envío do dianteiro do Lille, man a man con Iván Villar, ocasión moi clara pros franceses. Laméntase aquí o dianteiro do Lille, Mohamed Bayo. Ocasión clarísima, Imos a ver repetido de seguro aquí a perda de balón. O contragolpe moi claro do conxunto galo e a ocasión de Bayo ante Iván Villar. Menos mal, Bruno. Sí, con moitos metros, coa defensa do Celta moi cuidado. Ollo, agora comentámoslo porque seguen a atacar o Lille. O disparo frouxo de Haraldson, atrapa Iván Villar, respira, Iván Villar toma oxígeno, o porteiro de Aldán, porque está a sufrir o Celta nestes primeiros minutos. Que ocasión clara de Mohamed Bayo.
Sí, coa defensa tan adiantada, pois xogador rápido que aproveitou ese espacio que había entre a línea defensiva e a portería e bueno, ao final afortunadamente non foi preciso na finalización. No man a man non estivo preciso Bayo porque puido estar aí o gol do Lille, o primeiro tanto do partido. Segue a atacar o conxunto francés por mediación de Thiago Santos. Tira o Caneo, atopa a Meunier cara atrás. E o que xoga xa no medio do campo é Benjamín André. O seu central Yakite, Ángel Gómez, Haraldsson. Control de Haraldsson, cara adentro, tirando diagonal. Volve con Meunier. Meunier con Cabellá. Descargado outra vez aí nesa posición dereita Thiago Santos. Buscaba as cóxegas a Unai Núñez. Aguanta o central do Celta. Obriga a xogar cara atrás. E a presión agora é de Bamba, obrigando máis ao conxunto francés a retrasar o xogo. Ángel Gómez filtrando, bo pase cara a Cabellá. Pisa Cabellá. Cabellá con Bamba, cae Cabellá, segue a xogar o Lille. Balón para Benjamín André. Este Santos, o centro de Santos. Balón sen problemas para Iván Villar. Quere sair rápido agora o Celta. Imos ver se ten opcións por mediación de Iago Aspas. Conduce Iago, ten a Carreira na súa dereita. Vai se cara dentro Iago Aspas. O caneo de Iago, boa diagonal, cae. Pedía falta aí Iago Aspas. Tamén Bruno pedía falta. O colexiado dixo que aí non había nada. Dicíamolo aos 24 segundos. Un equipo intenso, un equipo de circulación de balón rápida. Van casi 12 minutos. É un equipo que sobre todo cando se va acercando ao área rival aceleran o xogo moitísimo. A proba exixente a que ten hoxe o Celta. Outro ataque do Lille. O Lille que ataca por mediación de Gudmundsson. Balón cara atrás. Ven agora Unai. Entre Unai e Beltrán apañaron a xogada. Iago Aspas. Xunto co partido do Benfica, este sen dúbida o máis exixente do verán a toda agora, Bruno. Estámoslo comprobando, Sen dúbida, a verdade é que é un equipo exixente, un equipo duro, intenso e que vai ser unha boa pedra de toque para esta pretemporada. Beltrán con Starfelt, este con Mingueza. Cara atrás Mingueza, non o ten claro. Ten que xogar con Unai e volta con Starfelt. Starfelt banquillo, control defectuoso. Tamén o pase non foi bo de Starfelt, pero fai no bo Carreira. Cara dentro Carreira, xogando con Aspas. O pase de Aspas cara a Dubicas. A carreira de Dubicas non puido ser. Estiveron aí acertados os franceses nas correccións. Xoga Haraldsson. O dorsal 7 do Lille dándolle pausa nun novo ataque. E vai ser Meunier pola dereita, quen atope a Cabellá. Remy Cabellá en conducción, agora lenta. Quere darlle máis ritmo a Ángel Gómez. Decide que non, xoga cara atrás. Volta a empezar Alexandro. De novo con Haraldsson. Moita mobilidade aí na zona do medio do campo do Lille. O Celta agardando agora, defendendo unha vez máis. A apertura de novo para Meunier. Vai Thiago Santos, liña de fondo, centro de Thiago Santos, despexa Starfelt. E vai ser saque de banda pro el do Lille. Ainda que non está o estadio cheo, Bruno, hai ambiente, A xente do Lille achegouse a Valencians. Non queda moi lonxe Valencians de Lille, aí no norte de Francia. E notase un pouquiño, o ambiente de partido interesante. A xente ten gañas de ver o seu equipo. Moitas ganas, seguro. Igual seguro. Que nós temos ganas de ver o Celta malaídos. Ainda que non é o seu estadio, pero a afición do Lille achegouse ao estadio do Valenciennes para ver o partido fronte ao Celta. Vai Unai Núñez protexendo o balón, xogando cara atrás, algo de problemas para Iván Villar. Xogaba en longo Iván Villar, non atopou a ninguén, atopou a Thiago Santos, que vai encarar de novo. Caneo de Thiago, pon o balón atrás, non lle saiu o control, moi difícil a Cabellá. Ten que xogar de novo Benjamín André en horizontal, onde Aquité era Alexandro para Gudmundsson con Ángel Gómez. Ángel Gómez controlando o balón e dirixindo o xogo cara dereita. Meunier, conduce Meunier de novo con Haraldsson. Moita mobilidade de Haraldsson, dicíamolo antes. Teñen moita mobilidade eles na zona de tres cuartos, Bruno. Está a sufrir moito Celta nese sentido. Moita mobilidade, meten moitos xogadores por dentro e aproveitan un momento que teñen coa atracción dos xogadores do Celta para sacar o balón fora e a poder atacar, cos cortes dos xogadores. Que nun momento aparece Haraldsson dende a esquerda, por dentro Cabellá vaise para a dereita, tamén Meunier
mete diagonais moitas veces cara dentro, outra vez aquí Cabellá no costado dereito, cando ubícase outras veces na media punta. Vai Cabellá en conducción, atopando un pase difícil. Benjamín André descarga para Santos, o centro de Santos, ten que despexar Sergio Carreira, atopando seguridade aí, falou con Iván Villar, mellor nesas accións botar o balón a córner, Bruno. Sí, cero complicación nesas xogadas, nesas accións dentro do área, sobre todo se saber o que teis na espalda, entón cero complicacións, balón córner e a colocar o equipo e a defender o córner. Xa tiña aí pegadiño as costas a Gudmundsson. Sergio Carreira enviou o balón a córner, saque dentro do Curruncho, de novo Remy Cabellá con perna dereita para xerar problemas o Celta. Balón o segundo pau, non toca a ninguén ese balón, paséase pola área e vai ter que sacar de portería Iván Villar. Minuto 16 de partido en Valencians, quinto encontro amigable do Real Club Celta. Lille 0, Celta 0. Aproveitamos para recordar que o carné celtista é unha das novas desta pretempada, Se todavía non tes o teu carné celtista, por 30 euros todas as vantaxes de ser socio do Celta, se non podes acudir ao Estadio Municipal a Banca Balaídos nos días de partido. Avanza o Celta, Manquillo, envío cara dereita, carreira de Sergio Carreira, vai encarar, tira cara dentro, Vigués, ten que descargar hacia atrás con Iago Aspas, de taco Iago. Calidade de Aspas xogando con Beltrán, Mingueza tamén asociándose de novo ben con moita calidade. Aspas, Carreira, a parede non sae, protexe aí Gudmundsson, tamén o central, e vai ser saque de portería a prol do Lille. Boa combinación agora, Ben agora o Celta, o Celta, tendo a pelota, podendo descansar un poquinho con balón dese agobio, desa asistencia que te está marcando o Lille. E bueno, primeira acción donde se pudo fluir pases e poder chegar á área. Notase cando Iago aparece por dentro, detalles de moita calidade de Aspas, co taco dándolle moito oxígeno. Agora imos comprobar esta presión, a ver o Celta en bloque alto, porque o tema de Aspas, Bruno, é importante neste Celta de Claudio. Sí, é moi importante, un xogador... Ollo, a recuperación do Celta, caía Dubicas dentro do área, non estivo rápido Dubicas armando a perna, marchouse o balón un pouquiño cara arriba, rápido estivo Benjamín André para impedir que o dianteiro grego executase ese disparo. O de Aspas importante, Bruno, ibas decir. Sí, é importante, o xogador emblema deste equipo, por suposto, o xogador de máis calidade. E bueno, hai que cuidalo, hai que exigirlle minutos de moita calidade, pero sabendo que xa ten unha edade pero que sabemos que todo o que xogue nos partidos vai dar calidade. Non pesan os anos en Iago Aspas, está demostrando este verán que todavía ten moito que dicir. Houbo falta sobre Bamba, o Celta xoga de novo. Manquillo con Starfelt, cara a Unai, a presión do Lille, incomodándolle o Celta na saída. Starfelt ten que xogar incomodado de novo con Manquillo, e Manquillo perde o balón na entrega. Recupera Alexandro, rebasa a liña divisoria, o dorsal número 4 do Lille. Boa combinación, agora es Bayo que intenta o disparo dende lonxe. Marchou moi desviado, pero ollo con esas combinacións, a mobilidade da que falábamos antes. Eles xogan moi rápido, dous toques e atopan espazos con facilidade, Sí, cando rouban co Celta moi desplegado, son capaces de combinar con velocidade e en 2-3 toques plantarse no área. Outra vez o Celta dende atrás, esta vez Unai envío longo cara a Dubicas, a descarga boa de Dubicas. Iago Aspas quere darlle continuidade. Outra vez Dubicas tocando cara a Bamba. Partido especial para Jonathan Bamba polo seu pasado neste equipo no Lille. Contragolpean os galos, a carreira de Haraldsson. Frease Haraldsson, ten que atopar algún socio, non atopa cara adiante, si cara atrás. Alexandro en curtiño con Benjamín André. A conducción de Benjamín André. Balón de Remy Cabellá. Outra intentona de Thiago Santos, cae Thiago Santos, comete falta. Quería marchar Thiago Santos entre Bamba e Hugo Álvarez, e vai ser falta de novo, perigosa para o Celta. Vai no intentar de novo Cabellá, balón parado. Outro día xa falou Claudio Giralde da importancia do balón parado, Bruno. Sí, outro día hai que recordar que o partido co Gil Vicente, na primeira parte hubo 3 corners, remataron os tres importantes. Estou totalmente de acordo con Claudio que
o balón parado no fútbol actual é importantísimo. De aí as reflexións de Claudio Giraldez para seguir traballando nestas accións a balón parado. Ángel Gómez, Remi Cabellá, un dos dous, vai botar o centro cara a corazón da área do Celta. Sinala o colexiado, vai ser Cabellá, centro de Cabellá, primeiro pau, calla Haraldson, gol. O disparo de Haraldson nesta xogada, balón parado. Marca o Lille, celebra o conxunto francés. Minuto 20 da primeira metade en Valencians. Marcou Haraldson. Lille 1, Celta 0. Bruno, estábamos a comentar o tema da importancia deste tipo de xogadas. Sí, importantísimo unha boa defensa do balón parado. Algo que quizáis o Celta nesta pretempada está pecando un poquinho de ser máis permisivo, pero bueno, ao final é unha xogada onde casi unha xogada rasa, bueno, un barullo no área pero bueno, hai que sí que aí xa se ve a Iván Villar que hai que ser un poquinho máis intensos, non un poquinho máis intensos, no nesas xogadas. Vémolo repetido aquí o gol de Haraldson. Acción a balón parado, o centro curtiño de Cabellá cara ao primeiro pau. Un barullo aí, un toque, unha descarga, o primeiro toque, caeulle o balón liberado a Haraldson. Define ben o dorsal número 7 do Lille para marcar o primeiro tanto do encontro en Valencians. Ten que seguir traballando Celta. Lille 1, Celta 0. Agora hai falta sobre Iago Aspas, que protesta ante Alexandro. Oye, porque estamos co de sempre, non, Bruno? Nos encontros amigables, o de mancarse mellor que non. Xa lle pasou algo importante a Damián outro día ante o Gil Vicente, o tema das lesións en pretempada, mellor evitalas. De aí o mosqueo, non? Sí, de Iago Aspas. Claro, neste tipo de partidos se hai que encoller un poquinho a perna cando hai algunha xogada dubidosa de chegar o balón ou non, pois hai que facelo. Non estamos para, sobre todo, bueno, o Celta que ten a Liga aí a volta da esquina, e este equipo que vai xogar a previa da Champions, non? Sí, sí. Estás a notar, o ritmo. Dicíamos na previa do partido que ia ser a de hoxe unha proba moi, pero que moi exixente pro Celta. Está a ser, estámoslo a comprobar, unha proba moi exixente pro Celta, porque o Lille é un equipo moi preparado, é un equipo que ten que xogar dentro de pouco esa previa de Champions para a tempada 24-25. Vale o gol de Haraldson no minuto 20. Perde o Celta en Valencians. A presión é de Bamba, tamén de Dubicas. Agora o Lille ten que xogar cara atrás. Chevalier, o porteiro do conxunto galo, envía cara a posición de Mohamed Bayo. Unha topa destinatario. Xoga o Celta dende atrás. De novo Beltrán no círculo central. Manquillo na posición de bancos está Sergio Carreira. Xoga cara atrás. Ollo aí a pérdida. O a Carreira vai ser de Remi Cabellá. Cabellá dentro da área. Balón cara atrás. Starfel despexa. O disparo de Gudmundsson. Atopando de novo o gol o Lille. Segundo tanto dos franceses. O Celta perdeu o balón, correu Cabellá, caeulle a pelota a Gudmundsson logo dun rexeite. E novo gol do Lille, minuto 23 de partido en Valencians. Lille 2, Celta 0, gol de Gudmundsson. Bruno. Xogada moi parecida no inicio a un gol que recibiu o Celta contra o Sporting de Xixón, cun pase atrás que se quedou corto, que non foi preciso, e bueno, ao final complicado despois cando concedes, pois este tipo de equipos non che perdoa, non? Non despexa ben Starfel. A acción repetida vese ben o momento do despexe de Starfel. Caelle a Gudmundsson, libre de marca, e Magua que toca, penso que en Mingueza Unai, un xogador do Celta, ese balón despistando a Iván Villar. Así chegou o segundo tanto do Lille. En 4 minutos os franceses atoparon 2 goles. Bamba está a costar, o Celta. Estamos ante un partido moi exixente. Hai que recordar tamén, Bruno, que no primeiro encontro amigable deste verán ante o Benfica, o Celta tamén sufriu na primeira metade. Sí, hai que ver tamén hasta onde lle aguanta o físico esta intensidade, este ritmo os franceses, non? Non sei se a través de cambios ou non va a facer cambios, pero hai que ver hasta onde lle chega. Pero está claro que o Celta está sufrindo, non? Ahora mismo está sufrindo, e bueno,
Sería bo ter un pouquiño máis o balón, ter un descanso con unha posesión larga e poder descansar un pouquiño dese arreón do Lille. E a decir o tema da posesión, está a costar o Celta ter balón na tarde de hoxe, pode ser unha das solucións para arrebatarlle o protagonismo o conxunto francés. O Lille que está a dominar o partido polo de agora. Ben Haraldson, cae Haraldson ante Manquillo, vai ser falta, balón a prol do Lille. Sigue a protestar aí Iago Aspas co colexiado, non sei que falan, pero vai dialogar aí Iago Aspas. Pausa para a hidratación, pode ser? Sí, é o que estaba a pedir seguro Iago. Toca descansar, pausa para hidratarse, Bruno, tamén para as indicacións de Claudio Giraldez, necesarias nunha tarde como a de hoxe. Sí, necesarias, algo hai que asustar, hai que corregir algunha situación e bueno, é necesaria tamén a pausa para descansar un pouco, para tomar aire e para afrontar os últimos 20 minutos pois un poquinho máis frescos, se pode. Vai calor tamén en Valenciennes, no norte de Francia. Estamos a ver tamén nos Xogos Olímpicos. Calor en París, calor en moitas partes do mundo nesta época do ano. En Vigo, moitísima calor. Estou convencido que moita xente hoxe está a ver o partido, estános a ver dende a praia ou dende a piscina, Bruno? Se hai que apostar, eu aposto, Pois seguramente sí. As indicacións de Claudio Giraldez neste momento do partido. Pausa na primeira metade para a hidratación. Aquí vemos os goles repetidos. O primeiro do Lille, balón parado, o Celta non despexa ben, hai un toque aí no primeiro pau e Haraldson con boa definición atopa o tanto. Vémolo de novo, o gol de Haraldson. Este foi o 1-0. A xente celebrando, aínda que estamos no estadio do Valenciennes. A afición do Lille cumpre. E aquí o segundo, despexa mal Starfelt. Calla Gudmundsson, o balón toca na defensa do Celta, despistando a Iván Villar. O segundo tanto do Lille. Aquí outra vez é Manquillo, que toca o balón aí. Tenta, penso que no xeonllo aí de Manquillo, despistando por completo a Iván. Sí, ao pegar no pé de Manquillo desvía a trayectoria e Iván xa non ten a axilidade ou a velocidade de reacción para poder sacar ese balón que vai moi alto. Segue a conversar aí Claudio Giraldez con Tasos Dubicas, agora tamén con Mingueza. Estamos chegando xa ao momento de reanudar o xogo, o colexiado chequeando para que o Lille volva a empezar dende atrás. Encaremos os últimos minutos desta primeira metade, estamos no 27. Gaña o Lille 2-0 fronte ao Celta. Quinto encontro amigable desta pretempada 24-25 en Celta Media. Hoxe sufrindo un pouquiño máis con respecto a encontros anteriores. Xa se xoga de novo en Valenciennes. Meunier cara a posición de Thiago Santos. Ven interceptando a Hugo Álvarez. Hugo que quere progresar, agora con metros para correr. Frena Hugo, xoga cara atrás, metendo balón por dentro. Aparece Manquillo, tamén Mingueza. Os pés de Mingueza mandan nesta acción do Celta, atopando a Bamba. De novo Hugo Álvarez, Beltrán con Unai. O cambio de orientación bo de Unai Núñez cara a posición de Carreira. Intercepta Gudmundsson, o autor do segundo tanto, pero non atopa compañeiro. Se volve a ter a posesión o Celta. Mingueza cara a Manquillo. Manquillo adiante con Carreira, de taco para Iago. Iago mete o balón dentro e Bamba non consegue controlar e volta a empezar o Lille. Está a costar tamén o Celta, está a costar a topar espazos nesa liña de 3/4, Sí, pero agora xa enlazou unha serie de pases, xa enlazou unha posesión longa e está xa o Lille moitos metros máis atrás. Aí esa situación hai que apretala cando hai pérdida en campo contrario, como esa nese caso. Agora na presión alta ven o Celta, recuperou Aspas tamén Dubicas. Mingueza volta con Aspas, ergue a cabeza Iago, ten que xogar cara atrás, de novo con Mingueza. Xira Mingueza, descarga cara a Sergio Carreira, controla Carreira, volve con Aspas. A mobilidade por dentro agora de Mingueza, pide o balón Bamba, non atopan a Bamba, ten que seguir circulando o Celta. Ata aí chegou Unai cara a Hugo, volve con Unai. Posesión longa do Celta, pode ser efectiva. O centro de Beltrán cara ao segundo pau. Aparece Carreira metendo balón cara atrás. Moi ben agora. Pero o Celta, comentábamolo antes, Bruno, precisa balón, precisa oxígeno, precisa ter máis tranquilidade con ese tipo de posesións.
Sí, sobre todo polo perfil de xogadores. Al final, cando tes un perfil de xogadores tan de calidade de ter o balón, pois sí, hai que ter o balón. Que ve Mingueza nese xesto. Ataca o Celta de novo, Carreira con Iago Aspas. Aspas de novo tirando diagonal, cara adentro, ten que xogar cara atrás ante a presión de Mohamed Bayo. Fran Beltrán. La conducción de Beltrán. Cara esquerda, de novo Unai adiantando posición, Bamba presionado por dous defensores, asociándose agora con Hugo Álvarez, xogando en curto Celta. Hugo cara atrás, Starfel, Mingueza por dentro, bo pase, filtrando liñas, Manquillo, Aspas, Dubicas, asociación boa, Mago aí que non puido controlar Manquillo, e a presión de Iago. Remata con saque de portería para o Lille, adiantando posición os centrais. Estamos vendo a Manquillo agora nesta acción, tamén Unai no perfil esquerdo. Outra cara do Celta logo da pausa, Bruno. Sergio Carreira moito máis incorporado, moito máis casi en última liña, Manquillo máis preto da liña do medio, e ao final provocas que hundas máis o teu rival e que podas xogar en campo contrario. Xogando en curto agora o Lille. Chevalier entregou para Menier con Thiago Santos, topaban a parede. O que atoparon foi a Mingueza, quen recuperou o balón para o Celta. Beltrán presionado, ten que enviar cara atrás o derradeiro home que é Starfel. O pase de Starfel agora filtrando liñas para a conducción de Mingueza. Mingueza deixa pasar o balón Iago Aspas, vai caer a Carreira. Carreira tira cara adentro, apoiándose en Fran Beltrán. Xira Beltrán, orienta o xogo cara dereita e precisamente envía cara ali onde está Iago Aspas. Aspas volve con Manquillo para Starfel. Agora o Celta con máis balón, máis posesión, obrigando ao Lille a manter ese bloque medio baixo. Agora os espazos teñen que aparecer, lóxicamente. Hai que atopalos, hai que ir por eles. Vai Beltrán por dentro, ergue a cabeza, algo de dúbidas, ten que xogar con Unai. Adiantado outra vez Unai, como comentábamos antes. Oye Unai, dúrmese Unai, perde o balón, a contragolpe pode ser bo, a conducción de Remy Gallá, ten que correxir Unai a posición e o resto do equipo tamén. Evitando agora a Starfel o perigo por parte do Lille. Está ben o da posesión, hai que ter cuidado coas pérdidas, Bruno, esas pérdidas. Ollo aí porque pode xerar moitos problemas, ese tipo de balóns. Sí, sobre todo cando tes o equipo tan aberto, tan desplegado, é difícil, ¿no? É difícil despois poder replegar e xuntar o equipo, e sobre todo con un equipo contra o que está xogando, que ten velocidade o balón. O pase de Iago agora topando a carreira de Sergio, ante el Gudmundsson, cae Gudmundsson, e vai ser falta pro el do Lille. Protesta aí un pouquiño Carreira, pero de novo Iago Aspas descargando, baixando, liberando un pouquiño a súa posición e atopando eses pases, e o mellor do equipo facendo isto, Iago. Sí, sen dúbida. O xogador con máis claridade que mira o fútbol pois un segundiños antes do resto, ¿no? Eso é o talento personificado Iago Aspas. Mago aí que Carreira topou a Gudmundsson ben colocado, senón o Celta podría ter unha oportunidade algo máis clara. Ollo aí, Unai que non atina no despexe, o man a man ante Iván Villar de novo, non falla desta vez Mohamed Bayo. Gol do Lille, terceiro tanto dos franceses. Outro erro do Celta en defensa, nesa posición Unai Núñez non puido despexar o balón. Unha vez errou Mohamed Bayo, dúas veces pois non foi. Desta vez atopou tanto o dianteiro do Lille, Bayo. Minuto 33 de partido en Valencians. Gol de Bayo, gol do Lille, 3-0, Bruno. Sí, no mellor momento do Celta. Quizáis no mellor momento do Celta, cando se había sacado un poquinho esa presión do Lille, cando a parada de hidratación viñera moi ben para o Celta, pois aparece este gol. Pero bueno, hai que seguir coa mesma predisposición dos últimos minutos, que non estaba mal nos últimos, a partir da pausa de hidratación. Son partidos para traballar, son partidos para sufrir. E xa comentábamos o inicio da retransmisión que o encontro de hoxe ia ser unha proba moi, pero que moi exixente, moi importante pro Celta. De novo Iago Aspas. Estamos comprobando que era certo, todo o que tiñamos apuntado na libreta, un partido exixente. Ollo aí, puide haber falta, non? Vai ser saque de banda pro el do Lille. O Celta ten que seguir traballando, Bruno. Maila o resultado, non importa. Xa o comentábamos
nos encontros onde o Celta gañou con holgura, goleou en algúns encontros nesta pretempada. O resultado non é o importante, o traballo sí. Os erros, por exemplo, de hoxe son importantes, hai que corrixir ese tipo de cousas. Sí, falábamos en todos os partidos anteriores que ao final é unha cuestión de collerse sancións, de coller automatismos e de solucionar erros. Pois neste partido non vai ser menos. Ao final sí que miras o resultado 3-0, pero bueno, hai que mellor agora que máis adiante. Claro, mellor agora os erros que na competición oficial. Xoga cara atrás Bamba con Unai Núñez, perde o Celta en Valencians 3-0, minuto 35, a conducción de Bamba vai se cara adentro, xoga atrás con Starfel, con Mingueza, ergue a cabeza Mingueza, envío longo, outra carreira máis de Sergio Carreira, moi exixido tamén nestas accións, sen moita fortuna Carreira, porque está indo a todas, vai a todas Carreira, é o que ten que facer, non está a ter sorte nese carril dereito no día de hoxe. Sí, non está a ter sorte, ten un xogador enfrente que é Gudmundsson, que é un xogador moi forte, moi potente, pero bueno, o importante é insistir e intentalo, ¿no? Tamén Sergio está intentándolo desde o primeiro minuto. Non, ademais Sergio está nunha posición na que o traballo non vai se negociar pola súa parte, porque quere quedar no Celta, quere convencer a Claudio. Está sendo dos xogadores con máis minutos nesta pretempada. Sergio Carreira pode ser iso un dato significativo, Bruno? Sí, sen dúbida. Ao final é un xogador moi coñecido por Claudio e sabe o que pode dar e ao final el ten que convencelo, non? E a verdade é que está dispondo de moitos minutos, e iso é importante para el tamén. Mingueza, outra vez o Celta cara adiante. A tarde complicada polo de agora en Valencians, sobre todo polo resultado, non? Polos erros xa comentados. Mingueza por dentro con Beltrán, descarga cara a Unai, deixa pasar o balón Unai, non pode controlar, o que si controla é Hugo Álvarez. Beltrán, o xesto de Beltrán para superar unha liña de presión en conducción, cambia o xogo Beltrán cara a esquerda. Bamba vai encarar tirando diagonal, o caneo de Bamba e cara adentro, ergue a cabeza Bamba, filtrando cara a Dubicas, que bo control de Dubicas, o recorte de Dubicas e o gol de Tasos Dubicas para recortar diferencias. Que maniobra de Tasos Dubicas, que movimento, que xesto. Outro gol do dianteiro grego nesta pretempada 24-25. Boa conducción de Bamba, bo pase filtrado de Jonathan Bamba, boísima a acción de Dubicas dentro da área para atopar o gol. E tamén diante do porteiro, vémolo aquí, pois mente fría de Dubicas. Outro gol, Bruno. Moi ben Bamba, a verdade, conducindo hacia adentro, de fora adentro, atraendo os xogadores rivais e filtrando ese pase por dentro a Dubicas, que xa sabemos que Dubicas dentro do área, pois igual noutra faceta da vida ponse nervioso, non o sei, pero aí dentro do área seguro que non. Mente fría de Dubicas dentro da área. O gol fermoso do Celta para recurtar diferenzas no minuto 38 de partido en Valencians. Outro tanto de Anastasios Dubicas, o sexto, témolo apuntado aquí, máximo goleador do Celta na pretempada celeste, nesta pretempada 24-25. Na tarde de hoxe, pois Dubicas cumple co seu traballo, Bruno. Pois acude, como se suele decir, acude a súa cita co gol. Leva 6 goles nesta pretempada e a verdade é que está a un nivel e sobre todo un nivel de goleador espectacular nesta pretemporada. Pois o Celta que atopou o gol outra vez gracias a Dubicas, e o Lille que o intenta de novo pola dereita. Unai Núñez ten que sair aí a impedirlle o paso a Remi Cabellá, tamén a Thiago Santos, traballando en defensa Hugo Álvarez. Marcha o balón, vai ser saque dende o Curruncho, córner a prol do Lille. Outra proba máis pro Celta no balón parado. Protesta Iago Aspas aí, ías decir, Bruno? Nada, que decías ti, outra proba, outro balón parado para correxir os erros anteriores e ser moito máis intensos. Imos ver
como vai executar o balón Cabellá dende o Curruncho. Balón o primeiro pau, o remate, a peinada, penso, cara ao segundo. Estivo atento agora Manquillo para despexar o envío. A contra do Celta, cae Sergio Carreira. O colexiado sinalou ben a falta. Vai ser de novo posesión pro Celta. Temos que comprobar tamén, Bruno, se este gol de Dubicas sirvelle ao equipo para gañar algo de confianza. Xa nos últimos minutos dende o parón, falábamos antes, a imaxe no, o xogo do equipo había cambiado, no? Estaba moito máis dinámico, moito máis posesión de balón, chegando moito máis ao área e bueno, ao final lástima mágoa do gol do Lille, do terceiro gol do Lille, porque quizáis estábamos atravesando o mellor momento do Celta nesta primeira parte. Sí, penso que sí. Agora mancouse Alexandro. O xogo está parado, está detido porque están aí asistindo ao central do Lille na disputa do balón con Sergio Carreira. Vemos tamén como Mingueza, o propio Carreira por detrás, estánse a hidratar nesta tarde de moita calor no norte de Francia, no estadio do Valenciennes. Quedan 4 minutos para chegar ao descanso. Botando contas como a sempre, o tempo engadido, moitos goles nesta primeira metade, tamén moita calor, non sei se pode influir, Bruno? Sí, eu calculo que 2-3 minutos eu creo que lle dará nesta primeira metade, máis que nada polo parón de hidratación e polos goles, pois sí, quizáis 3 minutos. Moitos goles, pausa para hidratación, moitas cousas están a pasar nesta primeira metade en Valenciennes, neste amigable entre o Lille e o Celta. Vedes aí o resultado, está a sufrir o Celta con esta derrota polo momento 3-1. A progresión de Manquillo non é boa, ten que recuperar Gudmundsson para os seus. Tampouco foi bo o control de Haraldsson, terá que sacar o Celta de banda. Vemos xa Carreira co balón nas mans para executar ese saque de banda. Pide algo de mobilidade Carreira aos seus compañeiros. Polo momento estáticos, atopa a Mingueza, descarga, primeiro toque de Mingueza cara a Carreira, este envía cara a posición de Starfel. Mingueza por dentro, Beltrán erguendo a cabeza, xa orientando o corpo e o xogo cara a esquerda. Ali está Bamba conducindo cara fora, entrega para Hugo Álvarez, dobra por dentro Bamba, atentos os franceses para defender esa xogada do Celta. Juegan cara atrás con Chevalier, el Chevalier envío longo cara a Mohamed Bayo, a disputa con Unai, de novo con Starfel, controla Beltrán, protexendo Hugo Álvarez para manter a posesión. Faino ben agora o Celta, mantendo a posesión de balón. Fran Beltrán con Starfel, Starfel para Mingueza, rebasando liña divisoria, agora Mingueza, pisa o balón, non o ve claro, xoga de novo con Starfel, mete dentro este Beltrán. Agardan os franceses en bloque medio, pase boísimo buscando a Carreira de Manquillo, Xuxeitón, dio colexiado que non, e Aspas protestando, Bruno, como se fose a xornada 2 de Liga, Sí, xa levo rato, cartón amarelo para Iago. Pero creo que pode ser normal, ¿no? O sea, ao final favor do Lille pitou varias faltiñas tamén que pode ser como esta e bueno, ao final non vas a un partido amigable, vas así para tal, pero que non, pero tampouco queren gañar hasta nos adestramentos, claro. E Iago, coñecémolo ben. E que se é falta hai que pitala, non hai outra. É o que está a dicir, o capitán do Celta con esas protestas, cartón amarelo por protestar para Iago, Curioso sí. Tamén, nun amigable. Pero bueno, os colexiados tamén están a tomar en serio este tipo de encontros porque eles tamén están adestrando por seu. Como ten que ser, a verdade. Sen dúbida, ataca o Lille. Rebasa a liña divisoria en conducción Meunier. Ergue a cabeza Meunier, o dorsal 12, mete o balón cara dentro do área. Estaba Mohamed Bayo, libre de marca. Atento Carreira para evitar a progresión neste costado esquerdo de Gudmundsson. E vai ser saque de banda de porta pro Celta. O balón saiu polo fondo. Hubo unha pequena modificación no Celta a nivel ofensivo. Cando ten o balón ao Celta é Mingueza o que se mete un poquinho máis na zona dereita para sacar o balón, incorpora a Manquillo, incorpora a Sergio Carreira e Iago métese dentro para intentar recibir. Outra falta perigosa, falta perigosa de Bamba sobre Thiago Santos. Aí quería sacar rápido Remy Cabellá, pero dixo ya aí Ángel Gómez, agarda que
no primeiro gol atopamos petróleo, van a intentar de novo seguro. Sí, no primeiro gol sacaron petróleo, agora van a colgar outra vez o balón e bueno, outra oportunidade para o Celta para gañar, para mellorar un poquinho a nivel sí, defensivo balón parado. Tratar de gañar confianza tamén nestas accións. Ángel Gómez, balón cara ao segundo pau, ven Iván Villar metendo as luvas, aportando tamén seguridade ao porteiro de Aldán neste tipo de xogadas. Volta a empezar cara ao Lille. Gudmundsson con Haraldsson, dos goleadores do Lille na tarde de hoxe. Estamos xa no 45, rebasado o 45, novo ataque dos franceses, o centro de Remy Cabellá, petou en Unai, evita ben Unai Núñez que saia o balón e xoga con Starfel abrindo para Carreira, presión alta, moi alta agora do Lille, incomodando a Carreira, perde o balón Sergio Carreira, cae ya Haraldsson, ve porta Haraldsson, non xoga en curto con Cabellá, non atopa aí o control Ángel Gómez, boa a conducción de Beltrán coa ruleta incluída no xesto técnico de Fran Beltrán. Iago Aspas, cara dereita, está moi só Manquillo con metros por diante, pode tirar Manquillo, incomodado agora por Gudmundsson. Bo repliega agora do Lille, obrigando a Manquillo a xogar cara atrás. Carreira, Beltrán, vai a haber falta, sí, sobre Fran Beltrán. Boa xogada de Beltrán, bo contraataque do Celta, agua aí no control Manquillo, pero o Celta está a demostrar que hai cousas que fai ben, Sí, fai moitas cousas ben. O Celta fai moitísimas cousas ben. E bueno, quizáis o partido, o resultado, quitando os primeiros 20 minutos, que sí que o Lille foi un equipo moi intenso, con moita velocidade arriba, pois a partir do, volvo a repetir, a partir do parón da integración, o partido, pois se hai un dominador ou unha posesión de balón, quizáis é do Celta nese momento. Pois imos ver tamén acción a balón parado na faceta ofensiva. Neste caso vai Mingueza, o centro de Mingueza, perna dereita, espexa a defensa do Lille. Agora hai falta en ataque do Real Club Celta, protestaba Manquillo, errouse aí a oportunidade, marchouse, quedouse no limbo. Ese envío de Óscar Mingueza tampouco está a xerar demasiado o Celta nas accións a balón parado na faceta ofensiva, Bruno. Está a custar un pouquiño máis. Sí, está a custar, tampouco é que teñan xogadores moi poderosos no xogo aéreo, entón máis complicado, non? 47 minutos de xogo, primeira metade en Valencians, Lille 3, Celta 1. O atesta Unai, despexa Unai Núñez, vai caer a Benjamín André, o cano de Benjamín André cara a Haraldsson, este con Cabellá vaise por dentro, contundente aí, moi duro Unai Núñez. O balón que huye a Thiago Santos, fronte aí Lugo Álvarez, tamén Bamba, Thiago cara atrás, Ángel Gómez, Meunier, a presión de Bamba, tamén de Iago Aspas, obrigando a Meunier a xogar na esquerda con Alexandro. O colexiado di que non hai tempo para máis, rematou a primeira metade en Valencians. Quinto encontro amigable do Real Club Celta. Polo momento, derrota, Lille 3, Celta 1, Bruno. Pois quizáis dous partidos diferentes nesta primeira parte, non? O Lille empezou moi aguerrido, moi intenso, un equipo asfixiando moitísimo a presión, a salida do balón do Celta, coa línea moi alta, cando tiñan o balón con moita velocidade, e a partir de varios asustes que fixo o Celta, pois quizáis sacudiuse un pouco esa presión e empezou a xogar, a ter posesións máis largas e a ter un poquinho máis de chegada, e a que o Lille tampouco tivera chegada fácil ou cómoda ao área do Celta. Vemos os goles repetidos, os goles que chegaron por erros aquí na marca. Haraldsson soísimo dentro da área neste primeiro tanto do Lille, logo dun balón parado, desexaxuste nas marcas, erro, podese corrixir, lógicamente, e logo os outros dous goles tamén son erros. Nesta conducción de Remy Cabellá, antes un erro, aquí outro erro de Starfel no despexe, soísimo de novo Gudmundsson no gol, e son accións nas que o equipo pode traballar porque son erros puntuais, penso eu, logo comentaremos o tema, estamos vendo as repeticións, seguro que
haberá tempo para máis. Aquí outro erro na disputa. Non vai ben Unai, o man a man de Bayo fronte a Iván Villar. Este foi o terceiro tanto do Lille. E logo chegará seguro a repetición do gol do Celta, que foi fermoso. Novo tanto de Anastasios Dubicas, que está sendo o protagonista do Celta nesta pretempada. Aquí o pase de Bamba e o xesto de Dubicas dentro da área, recurtando fronte ao porteiro para poñer o 3-1. O descanso rematou a primeira metade. Lille 3, Celta 1. Volvemos para a segunda. Creo que estou namorado. Dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste. Pérdome cando te miro. Que fácil é confundilos. Coas ondas No mar de Vigo. Hola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun Celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en Abanca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en Abanca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna.
as Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. A Banca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en a Banca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás Celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as Celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as Celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as Celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente á Banca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Da igual este lado, ¿eh? ¿Yo? Sí. Sí, eso es falso. 10 por ¿qué vas? 5 ahí. Mira sus fichas y cosas. Qué suerte tienes, tío. Qué suerte tienes, tío. Siempre, macho. Lo único necesitaría que traer algún detalle de la camiseta, quizás, ¿sabes? La he hecho ostra a la pinta. Joder, es que me hace mucha gracia. Yo con chupito,
Yo no me atrevo. En mi pueblo mejillones. mejillones. Ah, palillos, ¿dónde tienes? Aquí así, como Lucky Luke. Lucky Luke. A ver si voy a hacer como el, no sabes lo que le pasó al de La Madroa, que era el jardinero, 40 años. Los últimos meses de su vida trabajando en el club estuvo de baja, pero se tragó un palillo trabajando. Trabajaba todos los días con el palillo, todos. Y cuando le quedaba para jubilar 6 meses lo tragó, foto del palillo. Ahí la tienes. ¿Puedes ponerte el palillo en la boca de Yago? Ahora te gustó, ¿eh? 3, 2, 1, vamos. Hummel. Y venga, palillo a la boca. Ya sacas el guizo. Es que tú le enseñas a Tasos a tirar una caña. Giro, la dejo correr un poco, le meto en el vaso en copa. Cojo el vaso ya. Mucha espuma ahí, ¿eh? Sí, hay que dejarla correr más, ¿no? Tienes que abrirlo de golpe. Ábrelo de todo. Vale, ahí. Lo abres de todo y luego lo metes inclinado. Abre a tope. Sí, y después Mire, Yago, you do this. Yeah. After it's calm, you put the glass. After close. And this. So, isn't it? Good. Vete desinclinándolo. Ahora cierra del todo y abre un poquito. Better, ¿no? Yes, very good. La caña no es la mejor tirada, pero... Pero la bebías igual. Así es como se abre, inclinamos el vasito, vamos levantando, slow, slow. This is the best beer. ¿Va? Así es como vamos a tirar una cervecita, corremos. Vamos girando, tierra, un poquito de espuma y esto sería una cerveza rata, pero una cerveza. Perfecto. Dásela a Tasos. Drink. No, eso... Aquí. Ok. More. Now. Ahora sí, ahora mejor. Show it to Yago. Más espuma que la bañera de mis hijos, pero bien. Wait. Now. Espuma. Finish. Es fuma. Espuma. Finish. Perfecto. Salud, digamos. Thank you. Sale el dedo ahora. Be happier, Luca. It's for you. Yo iría de mover. Sí, aquí lo hace aquí. Abre. Es que no me gusta. ¿No te gusta el fútbol? Bueno, lo hago así y No lo tienes que probar. Así, a la altura de tu... ¿Eso? Lo primero se le echa sal. Claro, sal. Sal. como no sé. Ya. Un poco más abajo, el pulpo. Abajo. Más abajo. Más. Ahí, enjoy it. Ahí, disfruta. And the last one, ahí.
Yuca. Ahí está. Gracias. When this is clear, After you, it. yeah. Okay. Sí. And then when you want to close, you close all, and Yes. then on the In middle, Okay. it's gonna stop. Okay, top. I have it. Not bad. Tasos 35. Good? Perfect. Saudos de novo dende o estadio do Valencians, dende o escenario no que o Real Club Celta está a xogar na tarde de hoxe o quinto encontro amigable desta pretempada 24-25. Comeza xa esta segunda metade, vemos o marcador. Bruno López, hola de novo, benvido de novo. Moitas grazas, hola. Imos ver esta segunda metade porque o Celta rematou ben a primeira, moito sufrimento, goles en contra, erros. Hai que seguir traballando nesta segunda parte. Sí, hai que tratar de mellorar as sensacións dos primeiros minutos, pero a verdade é que o final da primeira parte do equipo non foi malo. Estábamos comentando fora de micros antes de que o colexiado pitase o inicio desta segunda metade o tema dos cambios, Bruno, non? Pode ser unha das incógnitas para este segundo tempo. Estamos a ver ao longo do verán moitos cambios na segunda metade, típico nas pretempadas. Hoxe pode ser diferente. Sí, habría que saber o que acordaron os dous equipos en canto a trocos e quizáis non hai asa tantos cambios como en anteriores partidos, non? Quizás asa máis continuidade para os equipos, para os xogadores que iniciaron que salían de inicio. Polo momento, ata de agora, estábame aí pedindo, non, estaba fixándome no Lille, poucos cambios ou ningún. Agora ordeamos todo, nos próximos minutos co tema dos cambios, xa sabedes que é un encontro de pretempada, non hai trocos oficiais, non hai folla de partido como a quen di, e hai que apañar un pouquiño sobre a marcha, pero coido que non moitos cambios ou ningún, Bruno. Semella que ningún, creo que ningún dos dous equipos, Sí. Semella que ningún. Pois xoga o Lille por dentro, Haraldson. Sí, mira, aquí Jonathan David na punta do ataque do Lille, non está Mohamed Bayo, co dorsal 9 aparecía nesa acción Jonathan David. Pois pode ser o único cambio do partido nesta segunda metade. Sí, Jonathan David, que é o xogador, o máximo goleador ano pasado do equipo con 19 goles, ven de xogar a Copa América coa selección de Canadá e chegar a semifinais e bueno, é un xogador moi forte, moi intenso. Pois córner a prol do Lille, defende o Celta, segunda metade. En curto sacaron os franceses, Gudmundsson, o balón de Gudmundsson, petou en bamba. Vaise marchar, protexe aí Dubicas, non? Evita o grego que saia a pelota fora dos límites. Tamén agora presiona sobre a posición de Cabella. Bo traballo defensivo de Dubicas. Haraldson xogando en curto con Thiago Santos. De novo Haraldson, o autor do primeiro tanto do partido. O Celta perde na tarde de hoxe, minuto 48, 3-1 fronte ao Lille. Ángel Gómez, atrás con Haraldson. Haraldson, cara a Meunier. Meunier xogando con Alexandro no círculo central. Entre centrais, o xogo agora por parte do Lille. A presión de Aspas, pedía aí a Fran Beltrán que adiantase a liña. Atoparon un pase filtrado, bo balón agora cara adentro, o pase cara atrás de Ángel, de Jonathan David cara a Thiago Santos. Bo traballo defensivo agora de Manquillo. La defensa do Celta, o pase filtrado tamén hai que estar atentos nesas xogadas agora de replegar, Bruno. Sí, atoparon a partir de varias circulacións, atoparon ese pase filtrado dentro e moi atento Manquillo para curtar esa xogada.
con ganas está Jonathan David, o dianteiro do Lille nesta segunda metade. Un dos xogadores máis importantes do conxunto francés, xa con protagonismo neste segundo tempo. Botaron o córner, a presión agora de Bamba, xoga Haraldson, volve cara atrás, está pechando logo dese balón parado Gudmundsson, xoga xa por dentro con Ángel Gómez, descarga Jonathan David, Gudmundsson, Cabellá, entre centrais agora de novo o conxunto francés. Aparece na dereita Meunier, controla Meunier, conduce Meunier, o ex do PSG, do Borussia Dortmund, segue conducindo Meunier, comete falta Starfel sobre Jonathan David, xogador de costas, protesta Unai, protesta Starfel, está a pitar moitas faltas, o colexiado no encontro de hoxe, Bruno. Sí, a verdade é que calquer contacto pita falta. Pois outra acción de perigo para o Lille, outra acción de perigo en contra neste sentido cara ao Celta. Outra acción a balón parado que ten que traballar o conxunto de Claudio Giraldez. Iván Villar colocando os seus compañeiros na barreira, Thiago Santos, Cabellá, moita xente arredor do balón. Márchase da acción Benjamín André, queda Cabellá, queda Thiago Santos. Ollo que pode haber disparo directo, imos ver. Pide algo de distancia, penso Remy Cabellá, e vai Thiago Santos, perna dereita, o disparo de Thiago Santos marchou por enriba do longueiro da portería de Iván Villar. Por si acaso Iván cubriu con esa palomita, Sí, fortísimo o disparo de Thiago Santos, non? Quizás foi de abaixo hacia arriba e non colleu ese efecto para coller portería, afortunadamente, pero moi forte, moi duro o disparo. A estirada de Iván Villar, por se as moscas. Ollo aí a carreira de Iago Aspas, fronte a Alexandro, a presión de Aspas, non sai ben, tamén avanza a liña Sergio Carreira, incomodando a Gudmundsson, quere sair Gudmundsson, frea o ataque do Lille Gudmundsson, aplaude a xente dende a grada do estadio do Valencians. Jugando por dentro, Cabellá. Volve con Ángel Gómez. Haraldson cara atrás. Volven os centrais a iniciar a xogada, atopando a Benjamín André. Cabellá. Triangulación con Ángel Gómez. Quería filtrar Ángel Gómez. Estivo atento Celta curtando. Agora quere montar o contragolpe Iago Aspas. Ten que frear e xogar cara atrás. Moi ben. Iago Aspas. Non hai saída, pois atopámola no outro lado. Claro, pausa e a encontrala con posesión de balón. Unai Núñez con Mingueza. Pide calma Mingueza nesta acción. A presión é de Jonathan David. Mingueza con Starfel, conduce Starfel, ergue a cabeza Starfel, non atopa ocos pola esquerda, insiste na dereita con Mingueza, envío longo de Óscar Mingueza, carreira non vai sair outra vez, comentábamoslo na primeira metade, vai a todas Sergio Carreira, vai a todas o lateral vigués, porque ten que ir, pero non está a ter moita fortuna nos envíos cara a eses espazos. Sí, non está sendo precisos, pero bueno, él sigue insistindo, sigue intentando, o que hai que resaltar del. Vai Meunier, vai o Lille pola dereita, ten que agardar Meunier pola axuda do compañeiro que aparecía, era Remy Cabellá. Volve con Diakité. Diakité para Benjamín André, oxigenando a xogada cara a Alexandro, agora por dentro con espazos. Ángel Gómez ergue a cabeza, vai cambiar o xogo Faino para a progresión de Remy Cabellá, o control de Cabellá. Thiago Santos, a paredes aí ben, pisa o balón Thiago Santos, o caneo fronte ao Hugo Álvarez, ten que traballar Hugo en defensa, a axuda de Bamba, pico do área, boa xogada do Lille, ben Hugo Álvarez curtando o envío, caelle de novo a Ángel Gómez, a presión é de Mingueza, tamén de Bamba, balón dividido, o CEO de Valencians mete a testa Manquillo, cara atrás Iago Aspas, Iván Villar non quere problemas, envío longo o CEO francés, volve a empezar o Lille dende atrás, aplaude a xente desa presión. Gudmundsson atopou o oxíxeno na saída do seu central. Cabellá atopaba aí nese envío con algo de dificultade a Thiago Santos, atento o defensa do Celta, e sacou rápido de banda o Lille.
semella que os cambios van ser, Bruno, cousa de partido de competición, máis ou menos, Ten toda a pinta, sí, ten toda a pinta de que poden ser 5 cambios e que van a espacialos pois moi como se fora un partido de liga de competición, sí. Logo comentamos os trocos cando Claudio Giraldez tome decisións. Vai Carreira, Iago Aspas presionando, tamén Dubicas a Benjamín André, o xesto de Benjamín André. Cabellá con Tiago, non controla Tiago, Bamba quere correr, atento Menier para recuperar, entregando cara a Haraldson con Ángel Gómez, un espazo Ángel Gómez, podese animar o disparo de Ángel Gómez, marchou moi desviado por enriba do longueiro de Iván Villar, vai ser saque de portería pro Celta. O ritmo xa é outro, non é o ritmo intenso da primeira metade do Lille, dos primeiros 20 minutos. O ritmo final, a diferencia está en que primeira parte aceleraba moito máis esa última zona, había moito máis pases ao oco, agora están xogando moito máis o pé, sendo moito máis precisos e sen demasiados esforzos físicos, non? Vai Iago Aspas, con tempo para pensar, para enviar ese balón cara a Bamba, quere encarar Bamba, caneo de Bamba, pico do área, frease Bamba, non atopa saída por aí, o rexeite favorecelle a Hugo Álvarez, quen xoga con Unai, con Beltrán, de novo con Unai, o Lille agardando, agora sí en bloque baixo, ataque posicional do Celta neste momento de encontro, minuto 55, xoga Starfel, Unai en curto, adianta liñas o Lille, presionado Hugo Álvarez, perde o balón a Celta nesas triangulacións por dentro, ollo agora ao contragolpe de taco Haraldson, non lle sai a xogada, pode haber perigo agora para o Celta. Vai Iago Aspas, atopando a Carreira, o balón de Carreira cara a corazón da área, sen problemas para Chevalier, tocou nun defensor e outra vez Carreira atopando posición ofensiva. Sí, moi ben Iago tamén dividindo e xuntando os xogadores coa conducción para liberar a chegada de Carreira e lástima dese centro que petou nun xogador e de ser máis preciso podíamos estar falando de alguna ocasión de peligro do Celta. Menier mete o balón dentro, erra no envío, recupera o Celta, bo balón para Carreira, boa combinación agora o primeiro toque, Dubicas para Aspas, balcón do área, caneo de Iago, que vía man aí Iago Aspas, cando tentou o túnel, agora xuxeitón de Bamba, vai ser bola pro Lille, cartón amarelo para Fran Beltrán, as protestas evidentes dos xogadores do Celta, seguramente polo que dicíamos antes, non, Bruno? O colexiado está pitando todo o que ve. Sí. E ás veces cousas que son evidentes, non? Sí, cousas que son evidentes, quizáis, bueno, non sei realmente hasta que puntos, non mirei a xogada repetida, se está coa man apoiada no chan, se está a camiño de apoiala, bueno, non sería man nese caso, pero bueno, corta unha xogada prometedora, un ataque prometedor. Eu teño a sensación de que os xogadores do Celta están un tanto alterados coas decisións arbitrais neste amigable, é un encontro amigable, lóxico, pero hai moito en xogo, o traballo do equipo, a xente quere demostrar cousas, e a fin de contas a imaxe importa moito, e as decisións arbitrais pois condicionan a imaxe do partido. Vai o Lille, a entrada agora de Hugo Álvarez, chegando tarde, falta moi clara de Hugo Álvarez, fronte a Thiago Santos, bo xogador Thiago Santos intentando sempre buscarlle aí as costas a Hugo Álvarez con caneos e demais, deportividade aí nese xesto, pero aquí outra vez Hugo Álvarez chegou tarde metendo pé, Bruno. Sí, o xogador Thiago Santos, que é un xogador, bueno, pois o típico extremo portugués, ¿no? Que se mira nos últimos anos, moi habilidoso, moi eléctrico, con un bo para un e bueno, como non seas capaz de aguantalo, de temporizalo e non estés seguro de que vas a chegar ao balón, o máis probable que un xogador tan eléctrico e tan rápido acabas facéndolle falta. E máis fronte a un xogador como Hugo Álvarez, que non ten un perfil moi defensivo, ¿no? Sí. Nese momento chegou a falta. Vai Cabellá, o 10 do Lille, a executar este envío. De novo o Celta traballando en accións a balón parado, Navarreira, Bamba e Iago Aspas. Ollo coa corta. Sí, así chegou o primeiro tanto, vai claro. Cabellá outra vez. Tentaba o Haraldson en segunda instancia. Había moito con esa situación da curta na espalda casi o detrás da barreira. Sí, é que nunha acción moi similar chegou o primeiro tanto do partido, de Haraldson, e aí aparecía outra vez Haraldson.
Desta vez marchou fora. Traballou ben en defensa o Celta, corrixindo erros. Vai Bamba. Pisa balón Bamba, ten que xogar cara atrás, non atopa saída hacia adiante. Apoias en Beltrán, este en Starfel. Máis eléctrico agora Starfel na conducción, meténdolle algo máis de ritmo. Mingueza, filtrando pase por dentro, desentendíase aí Iago Aspas nese xesto da xogada, con intención, pero non atopou destinatario. O que controla agora é Jonathan David. Cabellá, oxigenando para Tiago, non vai chegar. Tiago Santos, vai ser saque de banda pro o do Celta. Temos cambios aquí, preparados xa no Lille. Coido que agora podense realizar, sí. Os trocos no conxunto francés. Vai se retirar Haraldson. E vai entrar co dorsal 23, Segrova. E os cambios do conxunto galo no minuto 60, hora de xogo. Move pezas o adestrador do Lille. Tamén vexo co dorsal 17 a Mukau, a Yel Mukau. E co 36 vai entrar Touré. Eses van a ser os cambios do Lille neste momento de partido. Agardando polos cambios do Celta. Vimos aí a Alfon no fondo da imaxe. Penso que Cervi tamén estaba a quitar a camisola. Bueno, minuto 60, minuto chave, non, Bruno? O tema dos trocos. Sí, quedan 30 minutos. Quizáis hai que ver hasta onde chegan os xogadores. Bueno, para tomar esa decisión de facer os trocos hai que ver como está un, como está outro, como levan o tema da fatiga, non? Pois ímolo ver, minuto 60, segue a perder o Celta na tarde de hoxe en Valenciennes fronte ao Lille. E Akité xogando con Alexandro. De novo de Akité. A presión xa non é tan intensa de Tasos Dubicas. Desan os minutos, o cansancio é lóxico. Fai calor, hai moita calor tamén aquí no norte de Francia. E a xogada do Lille, Segrova. Vai se cara dentro Segrova, topou a Fran Beltrán. Beltrán con Aspas. De novo Beltrán. Bamba, dormiuse aí Jonathan Bamba, recupera a Touré, ollo a zancada longa de Touré, a progresión de Tiago, mete o balón ás costas de Unai, atento, moi atento Unai Núñez, porque a carreira era perigosa de Touré. Ademais fresco, que acaba de entrar este xogador. Sí, moi ben Unai. Aí tiña que intentalo, arriscas o penalti evidentemente, pero tens que tratar de cortar. Cuidado, Iago. Ollo aí, Iago, pode perder o balón. Agora sí, hai falta. Pensaba Bruno que non así nada. Sí, pensaba que non. Aparte, foi con todo. Hai falta a prol do Celta, o sorriso de Iago, tamén o sorriso de Jonathan David nesa presión. Aí, última xogada de Iago, non? Sí, penso que aí está Iago Aspas marchando do partido. Hai trocos no Celta. Pois marcha cun recado do xogador do Lille, pero está ben. Sí, está ben. Aí están os trocos. Vemos a Alfon, a Cervi, non? Tamén a Franco Cervi. Dous trocos nada máis, polo momento. Polo momento sí, dous trocos nada máis. Pois marcha Aspas, entra Alfon. Tamén vai entrar Franco Cervi. Comentámoslo de seguido porque Sergio Carreira, parece. Marchou Carreira pola outra banda, sí. Vémolo aquí na imaxe xa. Carreira marchou, entrou Franco Cervi. Pois haberá que axustar o Celta de novo con estes xogadores no terreo de xogo, Bruno. Pareceme que é xogador, posición naturais, non? Creo que Alfon no sitio de Iago como dianteiro pola dereita e Cervi máis caído a banda dereita como carrileiro. A sensación que me dá. Sí, porque agarda aquí Hugo no carril esquerdo. Terá que probar a Cervi no carril dereito, porque Hugo Álvarez segue nesa posición. Sí. Pois máis probas de Claudio Giraldez. Ollo a presión agora alta do Celta neste momento do partido. Mete cara adentro, ollo con complicación Solil. Ese cambio de orientación moi difícil. Non quere problemas ao central. Despexa coa testa, pode recuperar o Celta. Faino ben. Agora aproveita ese balón dividido de Mingueza para iniciar de novo, correcto, Cervi no costado dereito como carrileiro, como apuntaba Bruno. Vai Beltrán para Unai Núñez, este con Hugo Álvarez, vai encarar Hugo, frease Hugo, incomodado xa por dous xogadores, obrigado a xogar de novo cara atrás con Unai.
Unai metendo balón dentro, Starfel non entende ben a xogada, Starfel tampouco Mingueza, perde o balón ao Celta, recupera Ángel Gómez, ollo aí o desaxuste. O traballo defensivo do resto de compañeros sen balón foi bo, porque o desaxuste con balón era evidente. Moito perigo nesas accións de indecisións, aí poden aparecer erros que poden ser graves. Sí. Aparte esas xogadas con xogadores rápidos como teñen o Lille arriba, xa o miramos na primeira parte en varias ocasións, en varios, sobre todo nas dúas situacións de Bayo que se quedou diante do porteiro, non? Doese no chan Ángel Gómez, solicita as asistencias, o dorsal número 8 do Lille, o xogo parado, o tempo corre, minuto 64. Estamos na segunda metade en Valencians, no quinto encontro amigable do Real Club Celta. Hoxe está a sufrir o Celta, se falamos do resultado, porque o Celta viña de ter unha racha boa en canto a resultados nestes amigables do verán, na pretempada 24-25, empate fronte ao Benfica e victorias fronte ao Vizela, fronte ao Gil Vicente, tamén fronte ao Sporting de Xixón. Parece que non ten nada aí Ángel Gómez, podese recuperar, non sei se vai pedir o troco ou non o xogador do Lille, pero recupera xa a verticalidade. Cousas da pretempada tamén, eses golpes, pequenos sustos, non, Bruno? Sí, quizáis precaucións, algún calambre tamén que poda sair agora, non? Volve xa ao terreo de xogo Ángel Gómez. Cando xoga o Celta, Mingueza atopando por dentro a Bamba, con paciencia e con precisión Óscar Mingueza, combinación de Dubicas con Bamba, dá leída vantaxe o colexiado porque segue conducindo Bamba, cara adiante, o balón en profundidade, ollo disparo, que boa vaselina, intentaba aí o envío, picadiño, moi ben Bamba na xogada, moi ben Bamba na xogada, a verdade, volveu filtrar pase, a verdade que atrevido Alfon, como sempre, non? Con esa vaselina. Non, o porteiro estaba un pouquiño adiantado. Penso que Alfon ergueu a cabeza cando controlou o balón e xa intentou esa picadiña, quedoulle un pouco curta, pero a intención foi boa. Tamén o movimento de Bamba, como dicía Bruno, agora a presión de Unai Núñez, ata aí chegou o central vasco. Vai Thiago Santos, cara atrás, con Mukau Ayel. Jugando Lille, Alexandro. Dentro, agora boa combinación, dous toques, o cambio de orientación boísimo, imos ver o control, tamén bo de Segrova, vai encarar Segrova, fronta el Hugo Álvarez, Segrova filtra, que pase dentro da área, o balón cara atrás de Ángel Gómez, bo xogador Segrova, filtrando ese balón, tamén Ángel Gómez con criterio, magua para eles que non había ninguén nesa posición, por fortuna para o Celta. Vai ser saque de banda a prol dos nosos, pro Celta ese balón, con algo de presa Cervi, jugando Franco Cervi, o argentino cara atrás, patadiña polas costas, vai ser falta pro el do Celta, no minuto 67 de xogo. Mingueza buscando alguén para iniciar de novo unha xogada e non atopa ninguén cara adiante, xoga cara atrás con Iván Villar, agora portando brazalete de capitán, Iván Villar, Bruno. Sí, con a sustitución de Iago, xogador máis veterano quizáis do campo e Iván, corresponde levar o brazal de capitán. Pois aí está, capitán do Celta nesta segunda metade, Iván Villar. Mingueza con Beltrán non o ve claro, e xoga con Iván Villar. Starfel con Mingueza. Agarda o Lille en bloque medio, agardando tamén unha posible presión cando tente rebasar liña divisoria o Celta. Starfel, chega ata aquí Unai, envío longo de Unai cara a carreira de Dubicas, non puido chegar ese balón cara a Dubicas, agora mete o pé Bamba, quita faltiña de Bamba sobre Thiago Santos. Faltiña. Sí, decías, Bruno. Bo balón de Unai parecía, equipo, o sea, a liña defensiva do Lille moi avanzada, había espacio a espalda e hai que aproveitar esas situacións tamén, pero bueno, faltou un poquinho de precisión. Agora é Touré o que avanza co balón controlado, balón para Segrova,
encara a Fran Beltrán, va ese por dentro, 23 do Lille, descargando cara atrás. Benjamín André con Agel Mukau. Levou Mukau o balón cara a esquerda. Alexandro con Diakité, pide o balón xa André, quen conduce, erguendo a cabeza, tentando envío longo en diagonal, o control con algo de dificultade de Gudmundsson. Chega ata aí, mete o corpo Cervi, boa tarefa defensiva, o xesto defensivo de Franco Cervi, protexendo o balón nesa xogada, aínda que non ten precisión o Celta para sair. Recupera o Lille, cara atrás Benjamín André con Thiago Santos, avanza metros o Lille, o conxunto francés combinando por dentro. Segrova ten que repregar o Celta. Bamba mete o pé Unai, comete falta, xogador de costas, o central do Celta cometendo falta de novo sobre Thiago Santos. Esas faltas dos centrais soen dicir, non? Os adestradores, non? O central que vaya a incomodar, que vaya a presionar, pero que non cometa falta cando un xogador está de costas. Sí, aí é complicado anticipar, ¿no? Aí tens que estar moi seguro, pero bueno, falta parece clara. Ollo de novo o perigo que pode xerar o Lille nestas accións a balón parado. Fixámonos en Segrova, dorsal 23, fixámonos tamén en Ángel Gómez, dorsal número 8, perfil zurdo, perfil destro. Ten dúas opcións o Lille nesta xogada, incomodando tamén estes dous perfis a este home, a Iván Villar, atento xa o porteiro de Aldán para defender esta xogada. Falta lateral polo costado dereito. Semella que vai ser Segrova, perna esquerda, envío longo, segundo pau, mete a testa o defensor do Celta, tamén incomodando agora a Beltrán. Ben plantado en ese momento Real Club Celta, xogador por xogador, seguro nesta acción. Un xogador do Lille tendido no chan, ali, penso que non o veo o colexiado, pero agora hai falta para os franceses. Cometeu este home, Jonathan Bamba. Agora sí, o colexiado vais interesar polo xogador do Lille que estaba tendido no chan, tamén Iván Villar interesándose por Alexandro. Non ten nada, non pide asistencias, vai seguir xogando o central do conxunto galo. Outra falta máis, Bruno, a seguir traballando nestas accións. Sí, a verdade é que non é bo tampouco conceder tantas faltas preto da área, non? Hai que medir moito máis entradas. Se hai que adestralas, concedemos nos partidos amigables as que fagan falta. Ollo centro de Ángel Gómez, pasado segundo pau, moita seguridade. Cos puños Iván Villar, había fora de xogo, pero tamén é importante para os porteiros este tipo de xogadas, adestralas, e máis nos encontros amigables para gañar confianza, tendo en conta a situación de Guaita, o gallá mellore canto antes o porteiro valenciano do Celta, pero Iván Villar agora ten ese rol, ¿no? de capitán nesta segunda metade, de porteiro titular. Agora comentamos os trocos, vémolos aí, pero para un porteiro sair con seguridade é importantísimo. Sí, coller seguridade, coller confianza, esa confianza vai dar toda a seguridade do mundo para poder afrontar esas xogadas a balón parado e esas balóns ao área. Pois aí os trocos do Real Club Celta, o debut, o redebut, hai que dicilo así, empezamos por aí. Vémolo na imaxe, Borja Iglesias, co dorsal 23, Bruno, unha das novas desta tarde, moitas cousas que comentar no xogo, sí, pero temos aí a Borja Iglesias xa no terreo de xogo, Bruno. Pues unha ledicia, non? Poder contar con Borja Iglesias, que poda debutar hoy, que hoxe que vai ter 20 minutiños para coller ritmo, para coller sensacións e poder aportar cousas ao equipo hoxe e de hoxe en adiante. Vai máis trocos o Lille, enseguida actualizamos ubicando a todos no terreo de xogo, pero tamén hai que comentar que no Celta entraron Williot e Javi Rodríguez. O tema de Williot tamén interesante, ver os minutos de Williot hoxe, porque está a ser outro dos xogadores importantes neste verano no Celta. Sí, outro xogador que acabou a temporada pasada moi ben, un xogador que ten facilidade de cara a gol tamén, e hai que miralo neste tipo de partidos. Pois os trocos xa feitos para encarar a última parte do partido de hoxe en Valencians. A presión é de Borja Iglesias, tamén Williot. Xogan os franceses, Segrova neste costado dereito, ten que xogar cara atrás para que sexa Diakité o que controle, o que erga a cabeza e o que dirixa un novo ataque do conxunto de Bruno Genesio.
Ven agora Segrova marchando de Hugo Álvarez. Atopou aí a Tiago. Recuperou o Celta. Tamén na recuperación intensos eles, aunque Sotelo tamén, Jailson. Outros trocos que temos que comentar. Jailson e Sotelo agora no medio do campo. Bruno. Sí, estou aquí anotando o planteamento agora do Celta a partir dos cambios. Pois podemos... Si entrou este Javi Rodríguez como terceiro central, Jailson Hugo Sotelo no medio. Sí. Mantén Unai Starfel na liña defensiva, Cervi un lado, Hugo Álvarez noutro e arriba Williot, Borja e Alfon. Pois así xoga o Celta nesta recta final do encontro. Williot, interesante tamén o de Jailson, agora no medio do campo, últimamente xogando máis de central, un xogador polivalente, Jailson. Xogador con músculo, xogador con intenso, que en calquera das dúas posicións desenvolvese ben. Vémolo aquí a Jailson, co balón, cara adiante a carreira de Javi Rodríguez. Cervi controla coa dereita, vaise coa esquerda, cara dentro de novo con Javi. Volve con Jailson. Jailson con Starfel. A presión de Illich, outros xogadores que entraron nesa fiestra de trocos do Lille. Seguen realizando exercicios de quecemento os xogadores do conxunto galo, mentras xoga Unai Núñez. Controla, envía cara a Williot, falta, estaba de costas, entrou con forza Touré, falta por el do Celta, quere xogar rápido, de novo Unai, envía cara a Jailson no círculo central, minuto 75, perde o Celta en Valencians, 3-1 fronte ao Lille. Moi exixente o partido de hoxe. Ollo a recuperación de Javi Rodríguez, non hai falta dentro da área, este Alfon, o caneo de Alfon, entrega para Williot, que xesto de Williot, o disparo de Williot Swedberg, marchou desviado, pero aí está outro xesto técnico, moita calidade de Williot orientándose xa para o disparo no control, Bruno. Sí, moi ben ao movimento de Williot, moi ben a insistencia de Javi Rodríguez para roubar o balón. Porque é un xesto moi bo, Sí, ven Alfon aquí a pausa que lle dá, o movimento. Aquí. Sí, foi unha lástima porque entraba tamén Hugo Álvarez por este lado un poquinho só. Pois máis cousiñas de Williot Swedberg nesta pretempada 24-25. Xoga a Yel Mukau. Onde Akite, agora filtra pase. De novo Mukau, envío longo de Mukau, perdes esa pelota, non pode controlar Touré, vai ser saque de banda por el do Celta, executa xa Hugo Álvarez. Xoga con Sotelo. Sotelo cara atrás. Para Unai Núñez, este con Starfel. Ofrécese Javi Rodríguez, Javi de novo con Starfel, volve con Javi, adianta presión o Lille, envío longo de Javi, cara a carreira dos atacantes celestes, ten que intentar pelexar ese balón Alfon, alia que chega aí Chevalier, a presión tamén de Franco Cervi, máis intenso nas presións nesta segunda metade, ou polo menos nesta fase do encontro Celta, Sí, tamén porque, bueno, ao final son o Lille fixo un cuidado que Ollo, falando da presións, pois aí está o envío cara a Borja Iglesias, centro pasado, vai a caer na frontal a Hugo Sotelo, falábamos das presións, aquí atopou o Celta unha ocasión, a piques estivo de atopar unha ocasión por unha presión alta ben realizada. Javi Rodríguez, Cervi, tira diagonal, orientado cara ao seu perfil, está xogando na dereita Cervi na tarde de hoxe, orientábase cara a súa perna esquerda, Sotelo por dentro, o pase de Hugo Sotelo, tentaba aí agora Franco Cervi, cae Cervi, ollo que puido mancarse, estaba en fora de xogo, na acción previa, na progresión Javi Rodríguez, aínda que está a xogar de central, nesa posición de terceiro central, pois chega en fase ofensiva tamén. Outro cambio, Mihailo Ristic, boas novas. Volve Mihailo, mancouse no primeiro encontro fronte ao Benfica, no primeiro encontro amigable, Bruno, e volve agora. Tamén hai outro dos cambios, Bruno. Sí, en Ristis pues hai que ver as sensación cos que volve da lesión e hai exactamente o mesmo despois de ter outro día 15 minutos contra o Gil Vicente é un xogador pois que xa sabemos que para a liña defensiva do Celta é un xogador moi importante. Pois Mihailo Ristic recuperado para a causa, Eidú tamén xa tivo minutos outro día, celebrou no todo o mundo, nós tamén, por suposto, a xente no clube celebrou o regreso de Josef Aidú, tamén a recuperación de Mihailo Ristic, porque Claudio Quereter, ollo agora, o ataque do Lille, o controle bo, orientación cara a Segrova, chega tamén en posición ofensiva Tiago, meteu balón moi pasado Tiago Santos,
marchouse o perigo. Estaba a comentar o tema da recuperación de xogadores e bo para o adestrador, e Claudio quere ter a todos en condicións. Botábamos un pouquiño aí as mans a cabeza no primeiro encontro porque no minuto 3, penso, de partido mancábase Mijailo, pero xa vemos hoxe que está recuperado o lateral serbio do Celta. Sí, é normal nesta momento da temporada, en pretemporada, que haxa máis precaución a hora de que da volta aos xogadores dunha lesión, ¿no? Que estén completamente seguros de que a recuperación é total e completa. Pois total e completo está sendo o verán de Williot, malia que perdeu agora o balón, pero está sendo do máis destacado do Celta por xestos técnicos físicos que estamos a ver, o xogador sueco Eidú, xogando Josef Aidú cara Unai, ese pase complicado de Aidú, control defectuoso tamén de Unai, a presión era de Borja Iglesias, non atopou fortuna nesa presión o dianteiro de Santiago. O Panda xogando os seus primeiros minutos nesta pretempada coa camisola do Celta, vivindo o seu redebut, é bonito tamén volver a sentirse o que estará a sentir agora, Borja Iglesias, aínda que é un encontro amigable, seguro que está a sentir cousas bonitas dentro do seu interior, dentro do seu corpo. Sí, seguro. É unha sensación moi bonita volver a redebutar co Celta, e o día que pise Balaídos pois será ollo aí, piques estivo de roubar ese balón Alfon, tamén aí andaba o Panda por se as moscas. Recuperou o Lille, sae dende atrás por mediación de Alexandro, adiantando posicións, ten que ceder o Coiro a Ángel Gómez, con máis criterio para sair en conducción, volve con Alexandro, con Diakité con Touré, descargando Touré para Segrova. Ante el Mijailo Ristic, tamén Williot Suedberg traballando en defensa. Williot, mete o pé Williot, o balón marchouse cara a zona de banquiños e sacou rápido xa de banda Segrova. Precisamente o que ten o balón é que o perde con falta de Williot Suedberg. Montaba a contra xa Borja Iglesias. Ten ganas de participar Borja Iglesias, ainda que non está a ter moitas oportunidades dende que entrou o Panda, Bruno. Sí, pero non lle fai falta moito para... É certo. Non lle fai falta moito para que lle caia un balón dentro da área, pois posiblemente temos a falar dun gol. Vai Alexandro, a presión de Alfon, xogando cara atrás, Diakité. Ergue a cabeza Diakité, ofréceselle tamén o porteiro, aparece Benjamín André pidíndolle ao seu compañeiro que progrese en conducción. Touré con Thiago Santos. Thiago Santos ten que conducir cara atrás, 3 xogadores do Celta rodeando a Thiago Santos, que volve a aparecer no círculo central. Ángel Gómez, Benjamín André tentaba conectar con Thiago, atento de novo na recuperación. Unai xogando con Borja Iglesias, protexendo o balón Borja con Williot, Williot cara atrás con Josef Aidú. Eidú enviando para Javi Rodríguez, con Jailson, a posición de Jailson aí entre centrais para iniciar neste tipo de xogadas tamén son como automatismos, non? Sí, un pouco que falábamos antes de Mingueza, non? Que sí, semella algo parecido. Sí, metese nese sector dereito, non, da línea defensiva para ter un poquinho máis de profundidade por ese lado, non? Aí Sotelo ten que agardar, porque temos que comentar máis trocos no conxunto francés, no Lille. Hai xogadores aquí con participación no partido de hoxe. Hidratándose a Unai. Vemos a moitos xogadores marchando. Ángel Gómez, Undeles, tamén os centrais, Alexandro, Diakité, Burlet co 37, entrando no terreo de xogo. Bueno, xogadores que tamén para eles é un partido importante, ten que probar o adestrador a moita xente. É normal nestes últimos minutos, agora sí, moitos cambios, Bruno. Agora sí, non falábamos que quizáis iban a... Agora aí, Iván Villar, tiña a situación controlada, sí. O porteiro de Alda. Sí. Falloume a vista, pensei que estaba máis lonxe.
pois pensábamos isto, ¿no? Que iban a darlle moita continuidade aos 11 titulares e que iban a agardar os cambios, que non iban a haber tantos cambios seguidos desde tan pronto, ¿no? Entón, bueno, é normal que canto máis se achegue ao inicio da competición, máis continuidade asa nos minutos de xogo. O que sí, os porteiros mantéñense os mesmos. Aí o xesto técnico de Unai con algo de risco na xogada. Hugo Sotelo atopou saída en Aidú. Javi Rodríguez volve con Aidú, con Unai dándolle amplitude ao campo. Mijailo Ristic na esquerda, retrasa para Unai ten que despexar sen moito criterio, marchou o balón, saque de banda para o Lille, saque de banda para os franceses nestes últimos minutos de partido. Os goles chegaron na primeira metade, todos os goles, ata 4 tantos, chegaron na primeira metade na tarde de hoxe. Nesta segunda parte, polo de agora, non atoparon portería nin o Lille nin o Celta. Vai Iván Villar, Iván en Curtiño con Jailson arriscando o conxunto vigués nesta saída de balón. Polo momento Ben cae por dentro, hai falta nesa saída. Caeu Sotelo, caiu porque fixeronlle falta. Xogando en curto xa Hugo Sotelo para Jailson. Dalle oxíxeno Jailson cara a posición de Mijailo Ristic. Volve por dentro Ristic. Jailson descargando cara atrás. Unai con Aidú con Javi Rodríguez, bo pase de Javi Rodríguez, descolgándose Borja Iglesias. Cervi cara adentro, dificultade aí no pase de Franco Cervi, incomodado. Atento Unai para recuperar o balón. Faltiña, porque aí Unai estaba atento e curtou o ataque do Lille. Sí, outra faltiña, pois que se non apita tampouco pasa nada. Pitou o colexiado. Pensamos que francés, porque os colexiados nos encontros amigables son da casa. Xoga cara atrás o Lille, entre centrais, filtrando balón por dentro, a presión de Jailson, círculo central. Alfon tamén quere traballar en defensa. Cervi agora superado por ese carril esquerdo no ataque do Lille, dereito na defensa do Celta, incomodou o xusto. Franco Cervi aí, co brazo, para que non centrara ben o xogador do Lille. Sí, moi ben Cervi na defensa do espacio e chocando contra o xogador do Lille. Superan, polo menos incomodar. Claro. O que fixo aí Franco Cervi. Tamén quere incomodar Jailson a saída do conxunto galo. Traballo de Borja Iglesias na presión. O xesto técnico aquí na saída de balón, con algo máis de pausa, máis tranquilidade. O conxunto de Bruno Genesio agora de atacar nestes últimos minutos. Pola esquerda, bo pase, cara adentro, despexa ben Aidú, orientándose cara fora. Ollo que este despexe non é tan bo. Finalmente ten que aparecer de novo Aidú. Dúrmese un pouquiño Aidú, aparece por seas moscas Jailson, protexe o coiro. Marchouse fora dos límites, saque de portería pro Celta. Agua que non estamos a ter tantas ocasións como a primeira metade, Seguramente cousa do ritmo, cousa do cansancio, pero é chamativo que os goles, 4 goles, chegaron todos na primeira metade. Sí, quizáis a primeira metade foi un partido máis... Aí a carreira de Borja Iglesias, vaille favorecer o toque. Borja Iglesias, mago o control do Panda, ese último toque non lle favoreceu porque tiña a posición gañada, Unha mágoa esta xogada de Borja Iglesias. Sí, ese último toque foi a mágoa porque se quedaba só diante do porteiro, non? Coulle aí no xeonllo a Borja Iglesias. Escapouse o Celta, falábamos de ocasións. Tivo aí unha clara Borja Iglesias, a piques de poder concretala. Javi Rueda, ollo a cesión, cara atrás, atento, moi atento Iván Villar, esa cesión perigosa coa testa de Javi Rodríguez. Xegrova progresando, xuxeitón de Unai, xesto amigable e cartón. É de manual o cartón aquí, non? A veces é mellor un agarrón que unha patada. Sí, é verdade, sobre todo nestes encontros. Este tipo de encontros, claro. Tes que pois incomodar o rival curtando o ataque, xuxeitón mellor que patada, por suposto. Aínda que levou o cartón amarelo Unai Núñez nesta xogada. 2 minutos para chegar ao 90 de partido en Valencians, perde o Celta 3-1. Ese resultado vaille curtar a racha de imbatibilidade o conxunto de Claudio Giraldez, pero hai cousas máis importantes que analizar máis aló do resultado. Mete o pé Franco Cervi.
marchouse o Coiro, vai ser saque de banda a prol do Lille. Colocándose xa en posicións de iniciación os xogadores franceses. Envío cara atrás, estaba aí Chevalier, ten que corrixir a súa posición o porteiro para iniciar de novo. Adianta a posición tamén Borja Iglesias, fai no Williot no costado esquerdo para incomodar a saída e obrigar a Chevalier a facer isto. Envío longo, cara a terra de ninguén, e vai ser balón para Iván Villar. Tempo engadido, Bruno. Pois igual 3 minutiños como na primeira metade. Pois tirando de protocolo, agardamos uns minutiños de tempo extra. Protexendo Borja Iglesias, penso que petou unha man, sí. Sinala man, vai ser bola pro Celta. Védelo en pantalla. Celtistas, hai que incrementar a familia do Celta. Está a ser un verán bo, nese sentido, Cada día máis celtistas na nosa familia. E se todavía non tedes o carné celtista, pois ainda está a tempo, 30 euros e todas as vantaxes de ser socio do Celta. Hagas acudir ao estadio a Banca Balaídos. Moitos de vos seguro que non podedes acudir ao estadio a Banca Balaídos, pero queredes ser socios do Celta. Pois aí tedes a oportunidade de carné celtista por 30 euros. Toda a información na página web oficial do Celta. Hoxe aquí en Celta Media vivindo este quinto encontro amigable dos nosos nesta pretempada 24-25. Mago o resultado, pero logo haberá que analizar toda esta semana o traballo que está a facer o equipo na tarde de hoxe en Valencians. Comete falta nesa progresión de Burlet. Caeu Burlet, e vai ser falta a prol do Lille. Outra ocasión para seguir traballando nas accións a balón parado. Aquí Jailson, falta clara, Bruno. Sí, moi clara. Chega tarde, ten que cortar a progresión do xogador para que non se meta no área e a falta é casi obligatorio facela para que non haxa máis peligro. Pois vai Segrova o perfil esquerdo, perna esquerda, bo toque de balón de Segrova, perigo para o Celta. O centro de Segrova, primeiro Pau, calle no segundo Pau. Ollo que hai dous xogadores mancados, a xogada continúa. E Burleto que está no chan, cae outra vez o xogador do Lille e a bola marcha, vai ser saque de porta para Iván Villar. Un minuto xa de tempo engadido. Semella que algúns minutiños máis terán que xogar os protagonistas de hoxe no estadio do Valencians. Recordamos que non é a casa do Lille. Estamos en Valencians xogando. A casa do Lille está ocupada polo tema dos Xogos Olímpicos. E cando remate este encontro, os nosos, a expedición do Celta, vai por rumbo a Inglaterra, que van a estar ali estes días, esta semana, adestrando na cidade deportiva do Luton Town, agardando o sábado para xogar o seguinte encontro amigable fronte precisamente ao Luton Town. Ataca Mihailo Ristic pola esquerda, pico do área, vai Ristic, o caneo de Ristic, centro coa dereita, non sei se foi centro, se foi un disparo. De todas formas, desviado ese envío de Mihailo Ristic. Vai ser saque de portería a prol do Lille. Moi ben Williot, sendo valiente para conducción, sí, para recibir aí entre liñas, para pedir o balón, para asociarse e superar o balón. E bueno, Ristic pois perna menos hábil para sacar o centro e non foi preciso. Envío longo, atento de novo Unai Núñez interceptando a pelexa de Sotelo. Non hai tempo para máis, mancouse un pouquiño aí Sotelo nesta última xogada do partido. Contámolo en Celta Media, primeira derrota do Celta este verán na pretempada 24-25. Chegou esta tarde fronte a un rival moi exixente, sobre todo na primeira metade, moito ritmo. Sabíamos que iba a ser un partido duro, exixente, e así foi. Bruno, derrota Lille 3, Celta 1. Sí, empezando polo equipo, pois penalizando errores, ¿no? Erros que se cometeron nos goles e que a estas alturas de competición, de pretempada, a estas alturas de este nivel de exigencia dos partidos, cada erro, pois os outros equipos, sobre todo se xogas contra un equipo como o Lille, que ten esa intensidade, esa agresividade dos primeiros minutos, pois penalizanche esos erros. Boa reacción, eu creo, do Celta en canto a xogo na primeira metade. Creo que deron un paso adiante, sacudironse un pouco
a presión e o xogo do Lille, esa intensidade. E bueno, hai que seguir aproveitando os minutos dos amigables para chegar a ese 16 de agosto contra o Alavés da mellor maneira posible e coas mellores sensacións e coa toda a confianza do mundo. Hai que sacar conclusións positivas destes encontros amigables, tamén nas derrotas como a de hoxe. Bruno López, moitas gracias como sempre por estar na retransmisión en Celta Media. Moitas gracias, unha aperta a todos. Marcha Bruno, graciñas tamén a todos vos por estar aí seguindo o partido con nosco. Hoxe perdeu o Celta, primeira derrota nesta pretempada 24-25 en Valencians. Lille 3, Celta 1. De seguido seguro deixaremos vos coas mellores xogadas do encontro desta tarde. Insisto, graciñas a todos por estar. Chao.